Pois chamame César, vimos da Barrela, uns 15 ou así, vimos sobre todo na andadura chapeada e serrada. E bueno, a chapeada sí que é un pouquiño máis difícil, que son 4 pasos, e a serrada son 2 pasos, pero bueno, intentaremos facelo ben hoxe, a ver como vai o tema. Vimos todos os anos, e bueno, é unha festa que a ver se empeza a ir a máis, que a verdade que dá gusto vir aquí, e esperemos que vaya todo para arriba, tanto esta como as outras da contorna. Levan moitos anos e quenes, pois, normalmente os cabaleiros desta zona, da zona daqui do Irixo, con colaboración a maioría das veces do Concello. Estamos moi satisfeitos, temos bastantes cabalos, 45 en total, son daqui de Galicia. Pois nós vimos da Barrela, unha zona que queda a 20 km de aquí, máis ou menos, trae un cabalo de raza trotón. Participamos na andadura chapeada, que é a andadura de 4 tempos. Na andadura hai 2 modalidades, que é a andadura de 2 tempos, que chamanlle serrada, e de 4 tempos, que chaman chapeada. A andadura chapeada na que participo eu é unha andadura que é moi difícil ter un cabalo que ande ben, porque ao mesmo tempo de apuralo, tens que frenalo para que ele vaya facendo unha marcha que faga 4 sonidos. Entón vai marchando, é complejo facer ese tipo de cabalos e que anden ben. Participaremos ahora á tarde, a ver que tal, pasar un bo día e pouco máis. Levo vindo a esta festa, bueno, desde que son máis ou menos pequeno, levo tendo cabalos toda a miña vida e voltaría aos anos todos que poida. Son a ser aquí do Irixo, trae un cabalo trotón e participo no concurso de trote. Nada, é bastante difícil manter o cabalo todo o ano, para vir a unhas festas é moi complicado. Mi padre va a correr en andadura chapeada, trajimos 2 caballos y el mío es árabe.